Son unha bruxa, unha meiga, incluso unha fada. Sabedes por qué? Porque observo a natureza, o universo, as persoas e mesmo as almas. Quero coñecer, e para iso plantéxome preguntas, mais non agardo a que ninguén as resolva por min, senón que me axude a topar as respostas por min mesmo. Non teño medo de ser quen son, alta ou baixa, inquieta ou tranquila, bolboreta ou formiguiña. Estou disposta a facer o meu camiño, cultivar plantas e palabras e recolleitar a verdade da vida e a morte. É tempo de festexar o Xamaín, momento no ano que se sitúa entre o outono e o inverno. Nestas datas, a fronteira entre o mundo dos vivos e dos mortos é máis delgada ca nunca. Por iso, convídase aos espíritos dos nosos antepasados a que veñan a ensinarnos e protexernos. É tempo de deixar morir aquelas partes de nós que son caducas, como as follas das árbores que caen no outono. Momento de sanar as nosas feridas e sentirnos protexidos pola gran nai do universo. É tempo de pechar etapas e moito máis lixeiros, comezar o novo ciclo, o novo ano. Momento para coñecer quen somos realmente no ser máis profundo, a través da conexión coa nosa alma e as dos nosos antepasados. Festexemos os froitos da terra, festexemos a recolleita, a abundancia da terra que, cultivada no seu tempo e con respecto, achéganos os froitos da vida. Cabazas, nabos e castañas, cheos de cor e nutrientes, e que pola noite convírtense en lanternas para guiar as almas boas e xenerosas o noso carón, para comprender e desvelar a nosa existencia. Feliz Samaín, feliz comezo do novo ano.